Aínda que non se trata dun ano no que abunda especialmente o polvo, si destaca o seu valor no mercado con prezos por riba dos 10 euros dende que comezara a campaña. Hai zonas que están un pouco mellor que outras, o que pasa que o que si está claro é que os precios están moi ben, ese é o que levanta un pouco, están así, a campaña o ano pasado houve unha veda un pouco maior, entón posiblemente fora por eso, aparte de que hai moitas circunstancias, porque o cambio climático está aí, todo afecta, hai moitas cousas que influyen, non solamente unha, como a veces queremos botar a culpa a un, sempre hai anos mellores que outros. Este ano non parece un ano nin moi malo nin dos mellores, pero si os precios axudan bastante. Axuda a elevar a cotización a importante demanda de cefalópodo nas lonxas galegas, así como a calidade do polvo das nosas rías. Hai moita demanda, o pulpo de aquí parece que a xente quere, cada vez ten máis gana dele. E, bueno, eso sí que podemos presumir, creemos que temos unha boa calidad, tanto de pulpo como de marisco. E, bueno, gracias a eso, a cada demanda que hai os precios, pois axudan moito. Tratan de, polo menos, unha persona que saca un sueldo digno que andan a mar. Tal como están os precios agora tamén dos combustibles e como se puso todo subeu, os seguros, a seguridade social, a verdade que se lle está poñendo moi difícil para a xente que vive do mar.